Benvidos a reportaxes de Santiago Sí. Hoxe viaxaremos ata a provincia de Ourense, concretamente o Pazo de Fontefiz, no concello de Coles. Ali atópase o Centro de Recursos Zooxenéticos de Galicia, unha entidade que leva varias décadas traballando na recuperación de todas as razas autóctonas en perigo de extinción. Bueno, pois é o centro encargado da conservación e recuperación e fomento das razas autóctonas de Galicia en período de extinción. Cales son estas razas? Bueno, pois en Galicia temos un elenco de razas en período de extinción bastante grande, en concreto 5 razas de gando vacún, cachena, caldelá, friguiresa, limiá e vianesa. Temos tamén unha especie de especio ovino, a ovella galega, a cabra galega, o cabalo de pura raza galega, porco celta, galiña de mos e can de palleiro. Me parece que non se me quedou ninguna. Unha raza é un grupo de animales dunha mesma especie que se parecen entre sí e que son distintos a outros desa mesma especie, que transmiten esa diferencia á súa descendencia e que hai alguén, nun determinado momento, alguén que os describe, os define e o publica. Nós tiñamos as razas, tiñamos ese grupo de animales diferentes e distintos, pero faltaba o último paso. Nunca escribimos nada sobre o noso, non? Nunca escribimos nada sobre o noso, nunca o estándar racial das razas autóctonas publicouse de maneira oficial no ano 2000, o sea, como quen di, Antronte. Pois, bueno, pois a mí era un defecto noso de non valorar o que temos en aras do que viña da fora, que pode ser mellor. Eu non defendo isto como algo mellor, non, é noso, sencillamente. Para nós, evidentemente, é o mellor que podemos aportar no noso territorio. Son razas que naceron aquí, que están adaptadas a este territorio, que están adaptadas a esta climatoloxía, e, bueno, pois sería unha pena perdelas, porque perderían un patrimonio que posiblemente sería moi difícil de recuperar. A mellor maneira de conservalo, nós temos unha máxima, que é nas mãos dos criadores e dos gandeiros, no seu medio natural, non? Donde estaba, que é onde empezaron a desaparecer, e onde estamos intentando que volvan a florecer. Comezouse alá por a finais dos 80 como un gando vacún, as foron as primeiras experiencias. Entón, o que se fixo foi recuperar unha serie de animais, os poucos que iban quedando, trouxeronse para aquí. E fixose con eles un rebaño fundacional, que se chama rebaño fundacional. Empezáronse a diseñar unhos cruces de mínima consanguinidade para manter a variabilidade xenética, toda a maior cantidad posible de variabilidade xenética destas razas. Pouco a pouco foronse reintroducindo na súa zona de orixe, en primeiro lugar, e despois xa esparexeronse, chegado o momento de aumento dos censos, pois por toda a Galicia. Visto o éxito que tuveron o gando vacún, pois a continuación, a finais dos 90, a principios do 2000, comenzaron as actividades de conservación e recuperación das outras razas, non? Porco celta, cabalo de pura raza galega, galiña de mos e ovella galega. E can de palleiro tamén naquela época xa. Finalmente, no 2010, pois, añadiuse ao elenco a cabra galega. Entonces, nós somos conservacionistas, intentamos manter estas razas que as características naturais que os nosos antepasados as seleccionaron. Non pretendemos mellorar nada, senón conservar sencillamente porque son razas moi adaptadas ao medio no que se desenvolveron. Todas estas características de rusticidade, de adaptabilidade, de resistencia a enfermedades, pois queremos las manteñer. Se calquera destas propiedades deste gando nos verificamos en aras dunha maior produción, digamos, maior produción, con comillas, das crías, estaríamos facendo un flaco favor. Pero xa temos outras razas, como a rubia, perfectamente, de fomento. Entón, nós queremos manter estas condicións naturais destas razas. Compre destacar o labor formativo e divulgativo do Centro de Recursos Zooxenéticos de Galicia, mediante cursos, xornadas e congresos que teñen lugar nas súas instalacións do Pazo de Fontefiz, así como a atención ao gran número de visitas de distintos colectivos que acolle ao longo do ano. A sociedade ten asumida xa a necesidade de conservar patrimonio arquitectónico, por exemplo. Todos estamos de acordo en conservar unha ponte, unha capela, un polvorado.
a falta de capacidade para entender a necesidade de manter recursos zooxenéticos, eses animales que os nosos antepasados foron seleccionando ao largo de séculos e que permitiron que chegaran hasta nós. Entonces, como dicen, temos a obligación de conservalos para os nosos fillos, non? Sin embargo, a sociedade non ten asumida esa necesidade dunha maneira tan clara como por exemplo, as especies salvaxes, que sí, sabes tú co lince que move e mobiliza, o lobo. Sin embargo, estes animais domésticos que son os que nos permitiron chegar, os que chegamos na actualidade, porque nos deron os seus alimentos, a súa forza, o seu calor, sin embargo, pois non existe esa sensibilidade. Como decíamos antes, estas razas son razas moi adaptadas ao medio, son razas que non necesitan, bueno, pues son moi resistentes a enfermedades, co cual non hai tratamentos. Elas prefieren alimentarse da flora espontánea que sai nos montes, nos prados, en vez de cultivos pois máis modernos. Quer dicirse que todo este tipo de alimentación e o tipo de explotación que nós estamos intentando inculcar nos gandeiros, non? Que é unha explotación ao aire libre, dentro do que se entende a gandería sostible, non? Ir recollendo o que necesitamos sin comprometer a necesidade dos que veñan detrás. Eso genera pois, un tipo de produtos sanos, dunha concentración, dunha composición da carne pois, cunha concentración de ácidos grasos saludables moi favorables. Eso, xunto con un sabor pois, específico e distinto, pois, é o que esperamos que poida poñerse outra vez no mercado e que a xente sepa aprecialo, non? Hai días nos que hai recollida de semen para o banco de xermoplasma, hai días de todos os días de inseminación dos animais, hai días de recollida de ovos das galiñas de Mos, a incubación semanal destas galiñas, a venta de animais, hai alimentación, limpeza, moi variado. Atención a gandeiros, a visitas que veñen a conocer isto, sempre hai un poquinho, nunca sabes o que vas a encontrar. Temos un poquinho xa o traballo que se fixo foi moi grande, sobre todo nos anos finais dos 90, principios do 2000, pois viuse todo o que tiñamos, incluso se fixe un traballo tamén sobre un posible asno galego, que pasa que ao final pois non era algo que podéramos dicir que era autóctono de aquí, senón que compartíamos con máis zonas, co cual non podemos asumir como algo propio, non? Cos vintentos, co fariñeiro, non era algo noso solo, non? Estamos falando de razas que só temos nós, que son autóctonas de aquí, non? E propias nosas. Ata aquí unha nova entrega das reportaxes de Santiago Sí. Moi pronto regresaremos con máis. Ata entón, sexan moi felices.